Benvidos a todos ao noso vídeo da saúde dos ollos, no que falaremos principalmente sobre os órganos encargados do sentido da vista. As partes do noso ollo son as seguintes: a córnea, o iris, a pupila, o humor acuoso, o cristalino, o humor vítreo e o nervio óptico. E nas súas capas podemos atopar tres: a esclerótica, a coroide e a retina. Agora imos falar do funcionamento do ollo. A luz, ou a imaxe, atravesa a córnea e diríxese cara a pupila, onde pasa ata o cristalino, unha lente que proxecta esta luz cara a retina, na cal, mediante os fotorreceptores, transformamos este estímulo luminoso nun impulso nervioso que mediante o nervio óptico é transportado ata o cerebro. Algúns dos trastornos que lle poden afectar ao ollo son os seguintes: a conxuntivitis é unha enfermedade debida á inflamación da conxuntiva, unha membrana transparente que se atopa entre o párpado e o ollo. Dentro das enfermidades da retina podemos atopar o desprendimiento da retina, o cal ocorre cando a retina se separa da súa posición normal na parte posterior do ollo. A miopía ocorre cando os obxectos afastados vense desenfocados debido a que o globo ocular é demasiado longo e as imaxes fórmanse antes da retina. A hipermetropía é xusto o contrario. Os obxectos próximos vense desenfocados debido a que o globo ocular é máis curto e as imaxes fórmanse detrás da retina. E o astigmatismo provócase debido a unha curvatura anómala na córnea que produce múltiples focos de enfoque na retina. Unhas medidas preventivas para o seu cuidado serían evitar tocar os ollos cas mans sucias e fritalos cando nos proian, usar fontes de luz adecuadas para cada tarefa, evitando ler con pouca luz, e reducir o tempo diante dunha pantalla, xa sexa dun ordenador, tablet, smartphone, etc. Esperamos que aprenderades un chisquiño máis do ollo con o noso vídeo.